Estamos en tempo de vendima, acaba de poñerse o sol no Ribeiro e calquera podería pensar que despois dunha xornada de moito traballo chega o momento de descansar. Pero imos visitar unha adega na que a actividade comeza agora, co solpor. Asistimos a unha vendima nocturna. Esta noite tocou recoller as uvas da variedade Caíño Branco. Empezamos ás 9 da noite, ca última claridade do día, máis que nada para repartir un pouco o traballo e as caixas, os enseres, e proceder a vendimia xa con oscuridade. Escoitanse os grilos, unha curuxa por aí, ao mellor hasta nos visita un xabarín por aquí que ten o seu percorrido e polo demais, eso, paz. On my shoulder, and I swear I would. Hola Iván, como vai a vendima? Pois aquí estamos. Mira, a uva ten unha pinta estupenda, eh? Está bastante boa. Este é Caíño Blanco. A verdad que o Caíño Blanco é unha uva moi minoritaria, pero é algo espectacular. Aquí plantamos, para a nosa adega plantamos moito. É unha uva moi solta, e os vagos son moi pequeniños e rinde moi pouquiño na prensa. Parece que ten bastante racimos, pero despois o peso por cepo é moi pouco. Dá moitísima calidad, non só aromáticamente, senón que agarda moi ben a acidez, que é algo que nos fai falta estes veraos tan calurosos, porque se perde toda, depois quedan os vinos moi planos. Para min é o gran tesoro das variedades galegas, é a miña variedade favorita, da que hai outras máis conocidas como Godello, Albariño ou Treixadura. Para min o Caíño é a mellor, por eso apostamos aquí tanto por ele. Lévase ben á noite. Si, moito mellor que durante o día, por certo. Bueno, alegro-me. Aquí no Ribeiro, para vendimar durante o día, hai que ser valiente. Había viñas na casa e de toda a vida, pois, a tradición era vendimar durante o día, o tempo que fixera falta. Pasa que, bueno, aquí no Ribeiro, nos meses de setembro, pois, o mediodía pois é bastante sofocante, bastante calor. Entonces pola noite pois vas bastante fresco, andas cómodo e bueno, o traballo levase bastante mellor. E sempre vai quedar algo máis de uva escondida entre as follas, sempre vai quedar algunha caixa esquecida na viña porque, bueno, pois por moito que se revise, algunha sempre queda para o jefe, para o día despois, durante o día, por rebusque. E bueno, polo demais, pois, hai que andar con cuidado de non tropezar, de ter cuidado coa caixa, de que non quede mal colocada, en fin. Pero, bueno, o tema da temperatura é moito máis agradable pola noite. É obligado, despois de tanto cuidado que lle damos á viña, facer unha maceración para conseguir sacar todos os aromas e darlle boca tamén, e sacarlle máis corpo ao viño. E iso facémolo mediante a adición de neve carbónica, tamén conocida como hielo seco, que é CO2, sin máis. Isto é totalmente inocuo po viño, é gas CO2 transformado en sólido. Co cual o que facemos é adicionalo á pasta e deixalo durante 24 horas en prensa para así poder conseguir a máxima extracción de sustancias beneficiosas do mosto e darlle moitísimo máis corpo ao produto final, e moitísimo máis sabor. Nos dicimos, non temos problema en decir as prácticas enolóxicas que seguimos. O ano pasado, como fomos galardonados o noso viño Laudes, que as 3 medallas de ouro máis prestigiosas a nivel internacional, que son Decanter, Challenge Divin e Bruselas, este ano empezaron a usar outras bodegas, pero é unha práctica que xa tamén a facían antes algunha bodega das Rías Baixas, creo recordar, e sobre todo en blancos utilízase. O tema da vendima nocturna sí que creo que non o fai nadie aquí no Ribeiro, creo que somos os únicos. E facémola porque entre a uva o máis fresca posible na bodega e porque unha vez que se corta a uva da cepa, empezase a degradar. Canto máis frío é o ambiente, esa degradación é moitísimo máis lenta.
co cual é todo en pro da calidade. Somos un pouco obsesivos con estas cousas. Al principio, bueno, sempre hai algún que te chama tolo, mira os tolos estes que están facendo, pero bueno, recopilando información de aquí e dará, pois unhos fan unha cousa, outros fan outra, e ao final, bueno, pois dices, por que non facer as dúas cousas ou as tres cousas que se fan, que sacan mellor calidad nun sitio ou noutro, pois ir xuntando as técnicas máis as que se consideran millores para cada momento e bueno, ao final foi o que saliu e saliu ben. O tema da vendima nocturna xa o siglo pasado se facía en Francia. O tema de non quitar nada de folla ao redor do racimo é un tema personal, porque eu sempre, cando veía os racimos queimados, dorados, dicía, joder, pero a xente que... por que fai isto? Realmente non se dan conta de que están quemando os aromas do viño, están quemando a pel. E facía non porque, claro, esa práctica o que leva a quitarlle a folla dá unha maior sanidade á uva, porque permite que os tratamentos fitosanitarios entren mellor e demais, pero resta calidad, e iso, pois, empezamos a facer así. A uva parece verde, pero analízala e ten 13 grados en medio, e iso é moi importante. E despois non se quita a rama para que haya unha maior superficie de fotosíntesis. Os resultados foron estupendos e vámoslo seguir facendo así. Inda que sea máis costoso e máis traballoso, por despois na vendima andar rebuscando, máis arriesgado, pero ímoslo seguir facendo así. O jefe non lle gusta arrincarlla porque quere que as cepas que estén o máis naturais posibles. Entonces, pois, procura non entorpecer o desenrolo da planta. Entonces, ahora, bueno, pois, hai un traballiño máis que facer, que é clarear un pouquiño a planta para localizar ben os ácidos. Respetamos moito as características de cada añada. Deixamos que a viña e que a uva se exprese. Tocamos moi pouquiño, intervivimos moi pouquiño na elaboración. Non importante, tampouco facemos prensadas moi potentes, porque o mellor mosto sácase das... bueno, se non hai moita presión na prensa. Facemos un aclareo severo. O aclareo, o que é o corte de racimos, facíase en bodegas moi pouquiñas, a verdad, porque é un pouco tirar contra os beneficios económicos. Pero facíase en algunha bodega por aí que pretendían facer viño de moitísima calidad. Empezou Vega Sicilia con esta historia, e algunha bodega de Francia. Tirar a uva, claro, non se entende moito o rollo, pero bueno, son técnicas que ao final dan moita mellor calidade no produto final. Pasa que, claro, tirar uva a mitad de xullo, uva xa, que se podría recoller igual 2000 kilos de uva no chao, pois, claro, non é... Chamaban os tolos daquela. Velo no chao, claro, que non quería facer a primeira vez que nos viñeron a traballar, e hai que facer ese traballo. O miño non o quería facer. Dixo, isto non chufa. Isto non o fa. Tratábase de buscar a máxima concentración nos racimos que quedasen para obter maior concentración aromática, maior concentración de azúcares e, sobre todo, maior estrato seco, que é o que dá corpo na boca, é o que dá volumen, casi fai que o viño se poida masticar. E para iso non podemos pasar dos 5.000 kilos hectárea. Ten que estar entre os 4 e 5.000 kilos hectárea, cando normal sería 10.000, 11.000. Aquí está o froito do traballo, bueno, a verdade é que é unha maravilla, que se recoñeza o traballo sobre todo desta maneira. A historia de Laudes é unha historia dunha obsesión pola calidad. A idea era conseguir o mellor viño que se pudera facer. Pretencioso, sí, pero tiñamos que intentar. Eu antes deso estuve traballando na adega familiar durante moitos anos, que é en Rías Baixas, e por eso levo vinculado ao mundo do viño desde sempre. De todas maneiras, eu, tanto o meu primo Raúl, temos un avolo en común na zona de Sober que nos inculcou o amor pola viticultura desde nenos. Bueno, tiñamos, porque falleceu xa fai uns anos, pero foi como o noso introductor neste mundo da viticultura.
Nos de pequenos preferíamos andar de trastos, pero el collíanos pola orella e levábamos a bodega e decíanos como se facían as cousas. E pisar a uva. E pisar a uva, estas cousas. Despois xa nos perfeccionamos a nivel de estudios e tecnológicamente para chegar a onde estamos hoxe. Que isto é un camiño que nunca acaba, sempre intentamos aprender máis, é así, como todo na vida. O meu pai sempre tuvo viñas tamén no Ribeiro, na zona de Castelo de Miño, e bueno, foi que papei toda a vida na casa, igual que, como decía el antes, co abuelo, ali na zona da Ribeira Sacra, e aquí en Castrelo igual, desde pequeno, pois, levar o sulfato co meu pai, ou ir esfollar co meu pai, ou ir a vendima co meu pai, e así. Antes non da mesma maneira, o que non había tanto aceiro inoxidable daquelas, era máis madeira, e sobre todo manual, pero bueno, aquí hai que ir evolucionando. Non sei xa que ahora son as 11 da noite, e bueno, sí. Máis tarde sí que o cansancio, bueno, pois xa vai facendo un pouquiño de efecto, pero bueno, lévase bastante ben. Despois mañá haberá que dormir un pouco máis, pero sin problema.